Galiza está atinguida por un manto de dor e de loito nesta vaga de lumes que colocou o noso país nunha situación de emerxencia na que tanta xente perdeu todo. Que decisión toma a nova directora da túa radio, da túa televisión pública galegas? Renderse e entregarse ao mando dos intereses do Partido Popular. Vimos como nun principio, dende a radio e a televisión galegas, se ocultaban os incendios, os grandes lumes, como se minimizaban as consecuencias do desastre, mantendo a programación con total normalidade e amosando un país cheo de alegría, de festas e de bailes. E finalmente vimos como empeza a campaña para disfrazar, para camuflar a pésima xestión dos incendios por parte de Rueda. Mais os lumes non se poden ocultar e por iso a sociedade galega volve sentirse enganada. Porque nun momento dramático para tanta xente como este, desde a CRTVG decídese ocultar a información, decídese renunciar á veracidade e á transparencia, decídese renunciar á vocación de servizo público dos medios de comunicación públicos galegos e entregarse ao servizo e ao mando de Tele-PP. Por iso, dende o propio Comité de Centros, xa demandaron, exixiron públicamente o cesamento dos responsáveis dos informativos, porque os traballadores e as traballadoras da radio e da televisión pública galegas non queren ser cómplices deste novo proceso de mentira, censura e manipulación dos medios públicos dos galegos e das galegas por parte do Partido Popular. Por iso tamén, dende o BNG no Parlamento, exixiremoslle tanto ao presidente Rueda como a nova directora da radio e da televisión pública galegas explicacións e respostas a por que lle seguen a mentir aos galegos e as galegas, os únicos donos e propietarios dos medios públicos galegos.